flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. O batifondo da bala de esterco. O partido estivo de maravilla, 15-6, xogamos estupendamente, sobre todo ti. Xa, xoguei moi ben, pero estou que non me lambo. Veña logo, ti xa quedas, non? Que vas facer? Botar unha soneca, que ben merezo descansar un pouco. Pois descansa e recupérate. Cuidado! Que foi? Ola, xa estamos. Outra vez. Biches, meu sobrinho, por sorte non escachou. Famiña boliña. Ola, desculpade se molestamos, O que? Max, é logo ti por aquí? Eu quero ir para a casa, pero a bola atou unha entrada. Pídoche perdón, é que non a dou dominado. Impórtame un farrapo de gaita, o que quero é poder entrar no túnel. Tranquilidade, agora temos depurada unha técnica perfecta. O desbloqueo, ti deixanos a nós. A ver se é certo. Isto pasa vos de cotío. Esta semana é a quinta vez que mo fan. Hai 2 días tiven que dormir ao relento. Xa vou moi cheo das bolas de esterco. Ale, isto xa está. Nótase que levamos meses a practicar a técnica de desbloqueo. Xa ves que excusabas poñerte a fungar. Fungo todo o que me peta para que o saibas. Desatoamos xa a entrada e pedímosche desculpas. Que máis queres? Que paredes de molestar. Solicito unha asamblea extraordinaria dos insectos da pradería. Xa abonda. As bolas de esterco son un perigo público. Ou logo non vos acordades de que unha vez houben de afogar por culpa dunha delas. A verdade é que concordo con Max. Sempre circulades como alóstregos coas vosas bolas de esterco polos camiños da pradería. Un día teremos unha desgraza. Eu concordo tamén con Estou isto. convencido. E aparte, as bolas de esterco teñen un fedor insoportable, apetrenan. Sí, e curte ben apañan todo canto atopan para lles dar consistencia ás bolas, incluída a froita podre. E que pasa? Que mal ten? É que o alimento me dá froita podre. A froita podre é dele. Atendédeme, non esquezades un detalle. O traballo de curte máis de ben é circular por aí coas balas. Non pregunto por mal, pero para que vale candedes de paseo coas boliñas, á parte de para levarnos a todos por diante? As boliñas recollen todo o lixo dos camiños e limpan ben a pradería. E iso é moi bo. E quen vos pediu que limpásedes? Deixade de circular dunha vez coas bolas, polo ben de todos. Iso digo eu. Pero que parvada é esa, coronel? Interveña dunha vez. Os meus soldados teñen sido vítimas desas bolas de esterco. Xa vexo. Pero eu creo Non insistas, Maia. Se pensades que o noso traballo non vale para nada, plantamos e punto. moi ben, meu tío. Eu, Kurt, anuncio vos unha folga xeral dos limpadores desta pradería, que somos ben e máis eu. Un problema menos na pradería. Eu penso que nos acaba de xurdir un problema a maiores. Ai, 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 arriba, vou respirar un pouquiño de aire puro. Pero que fai aquí toda esa porcallada? Eu non vou ser capaz de apartala. Que almuerzo tan xeitoso acabo de atopar. Pero, que está pasando? Coiro! A miña leituguiña! Estou esfameado! Ai, dormín como unha raíña. É natural, non hai cousa que eu non faga ben. O cal inclúe dormir. Sei que este vai ser un día... Este fedor de onde virá? Ai, que noxo! Son as fezes do ferreiriño! Noite e día sen parar, 1, 2, polo prado a patrullar. 3, 4. Alto, pasou algo, Lara. Pasou, é o que pasou, é insoportable porque cheira que imbra. Que os soldados limpen eses excrementos de ferreiriño
Negativo. A limpeza da pradería non se encontra entre as nosas funcións. Non vai poder ser. Ai non, pois imos ter que buscar unha solución, porque eu négome a vivir nesta esterqueira. Que cambiastes de idea? Papei tanta froita podre da que hai ciscada polos camiños que acabei mal da barriga. Eu houben de afogar co cheiro. Nunca pensei que sen os escarabellos bosteiros se fose a morear tal cantidade de follas e ramiñas polos camiños. É certo, pero polo menos agora sabemos que o traballo que fan é imprescindible. Os escarabellos bosteiros velan pola salubridade da pradería. Entón agora que facemos? Pois eu o que propoño é que... xa sei. Maia, ti non tes ningunha proposta? Ai, pois non sei. Igual era boa cousa ir falar con Kurt e Ben e que lles pedísemos desculpas. E perdoaránnos. Non. Entón non nos perdoades. Non nos vale unha desculpa calquera. Se queredes que vos perdoemos, recitades isto. Tras este agravio injustificable, bla bla, desculpámonos de corazón con Kurt e máis con Ben, os insectos máis importantes da pradería, os que lles debemos respecto eterno. Exacto. Non vos pasariades un pouco moito? Iso, agora que nos queredes humillar ou que? Fai falta ter pouca E vergonza. logo vos que enlamaste la nosa reputación. Sí, pero conste que a lama non ten nada de malo. A ver, tranquilidade, e se falamos isto con calmiña sen alporizarnos tanto? Non pasastes vos. Eu non la penso recitar desde logo. Eu tamén me nego a ler nada. Ai, pois a ver logo quen vos limpa a pradería. Limpámola nós. Iso mesmo, porque tan difícil non creo que sexa. Ayúdanos. Pois daquela está claro que temos que facer nós. Aí falaches, meu tío. Que? Que ides facer vos? Marchar, ir facer as boliñas noutra pradería. Talmente. Xuntamos a equipaxe e Que arreamos. vos vai a ver. Perfecto. Pois veña. Falta-vos tempo. Ai, Non vou terminar na vida. Ui, ui. Hola, Lara. Que hai? Como estás? De maravilla, sonche moi apañada para todo, ben o sabes. E fixen unha bola perfecta. De veras? Ainda acabo de empezala, mira que feitiña, que che parece? Non está nada mal. Seguro que colaborando todos a pradería queda limpa. Marchamos, meu sobrinho. Marchamos. Aínda que non nos pediran desculpas, vou nos botar moito en falta. A verdade, eu tamén os vou extrañar. Pero empezamos unha etapa nova. Senteste preparado? Claro que sí, meu tío. Veña, agora temos que conseguir limpar a pradería entre todos. Reparei en que Ben e Kurt traballan así. Van arrolando a boliña para que se lla pega o lixo. Aos poucos a bola vaise facendo meirande. Ala, empezamos. Hai que frear! Ai, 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 ai. ¡A modo bola! Parade! Agora hai que lle poñer unha pedra. Quietiña. Non está mal para ser a primeira vez. É certo, pero aínda nos queda moito camiño por limpar. Queda moitísimo por facer. Ah, ollo! Quedounos unha ramiña aquí embaixo. Menos mal que a vi eu. Barney, Arnie, vos sentidesme desde aí? E logo meteuse na bola, coronel. Que me ia meter? Estou fora. Ah, nós estamos aquí dentro. Que facemos para sair, coronel? A bola quedou entalada. E o cheiro vai a peor cada vez. Que fedor. Imos vos sacar, non vos preocupedes. E agora que fago? Como boten aí moito tempo, vanme afogar. Ben, non entendo. Este é o problema que teño eu nos túneles. Os únicos que saben desatoar a bola son Kurt e Ben, pero desta ímonos ter que apañar sen eles. Veña, axudademe. Imos ir para a pataqueira. Cheira que alcatrea. Isto non se dá aturado. Hai que probar a técnica de Ben e máis Kurt, o desbloqueo. Unha, dúas e tres.
sequera se moveu. Coronel, aproveito para me despedir de vostede. Foi un placer coñecelo. Arnie e Barney. Ai. ¡Ja! ¡Qué bola de esterco máis fea! Kurt, aínda menos mal. Arnie e Barney están na cova pechados pola Sí, bola. ofrezo vos aos dous as miñas máis fondas desculpas e xuro que son de los insectos máis Que importantes. iso tanto ten? Non pidas máis desculpas, que xa nos pasou o enfado. Pero agora recoñeceredes que o traballo que facemos é fundamental. Claro, escornámonos por apartar esta bola, pero non demos. Pois imos alá logo. Hai que traballar. Estás preparado, ben? Veña, ao chollo. Ai. Veña, meu tío. Coiro. Que pena. Eu xa me fixera o cheiro. Xa, eu tamén. Estamos moi arrepentidos. O voso traballo vale moito. ¡Que vivan as bolas de esterco! Grazas, meus amigos, pero non vostedes nin que desculpar. Damos por terminada a folga. Bárbaro! Agora vou poder facer máis bolas. Menos mal, cando vos dous estades preto, o fedor marcha lonxe.